¿Sí? Pues boa tarde a todas. Moitísimas grazas por virdes a esta presentación do Espazo Clara Corbelle. Eu son Elena Miguelez Carballeira, son profesora de estudos hispánicos e de estudos galegos na Universidade de Bangor, no País de Gales. A miña esquerda, Pablo Pesado Rodríguez, doutor en Literatura e Cultura pola Universidade de Santiago de Compostela. E somos ambas as dúas caseteiras do Espazo Clara Corbelle. Imos presentarvos hoxe o que é o Espazo Clara Corbelle, as actividades e publicacións que xa estamos levando a cabo. O xeito no que nos imaginamos esta iniciativa é pois, como unha grande rede de traballo para a reflexión colectiva, para o pensamento crítico, que contribúa pois, a pensar de xeito situado pois, novos rumbos, digamos, para a transformación da realidade e dos desafíos que ten o noso país, que ten a Galiza. Pensamos, como digo, o Espazo Clara Corbelle como unha grande rede de traballo común que facilite conversas na esfera pública galega, que facilite, como digo, o pensamento crítico dende áreas de coñecemento diversas. Como vos presentaremos hoxe, somos xente que pues estamos situadas da cabalo entre a investigación, o traballo universitario, mas tamén a militancia dende diversos espazos, o nacionalismo, o independentismo de base. E entendemos o traballo que vos imos a mostrar como unha síntese un pouco pues, deses diversos coñecementos, desas diversas formas de facer que nos podemos aportar. O primeiro que imos explicar é o nome Clara Corbelle, por qué, quen é Clara Corbelle e por qué o pensamos así. Clara Corbelle non é un suxeito histórico coñecido, é unha persoa, é un nome de alguén totalmente anónimo, dunha muller que viviu a finais do século XIX nunha parroquia da Terra Chá. E o seu nome aparecía na tese de doutoramento do historiador e antropólogo galego Xosé María Cardesín, que durante os anos 80 fixo unha tese de doutoramento sobre as sociedades rurais de finais do século XIX na Galiza e falaba pois logo de facer moito traballo de campo e de xente maior do lugar que aínda se lembraba, non, de como eran as sociedades tradicionais rurais galegas no finais do XIX e principios do XX. El fala dun grupo social autóctono, típico daquel tempo e da nosa terra, da nosa estrutura social, que lle chamaban as caseteiras, ou camareiras, tamén lle chamaban así, que eran mulleres que, por teren ficado embarazadas por fora do matrimonio, por diversas razóns, moitas delas entendemos que tamén como consecuencia de actos de violencia sexual cara a elas, pois non se podían integrar nas estruturas, digamos, de herdanza, de propiedade patriarcais. É dicir, non podían acceder a terras, non podían acceder a casa, non podían acceder ao casamento, mas, pois, por teren crianzas, pois elas tiñan que conformar un espazo, digamos, que doméstico e reproductivo propio. E a esas mulleres chamabanlle esas caseteiras. Non era un grupo, digamos, absolutamente marginal e minoritario, sino que eran mulleres que facían parte da comunidade. Elas podían ir a traballar o xornal, facían, por suposto, uso dos montes comunais, porque elas non tiñan leiras, mas precisaban acceso a terra. E entón, lendo esta tese de doutoramento, como digo, de Xosé María Cardesín, él mencionaba, pois, porque él era textos legais da época, mencionaba nomes de algunhas destas mulleres, non? Que aparecían, pois, por exemplo, en transcricións de xuizos, orais, etc.
E un nome destas mulleres era pois unha muller que se chamaba Clara Corbelle, que Seica levou a xuízo oral o home que a deixou preñada por intentar que lle recoñecese a súa filla. E non foi así, non lle recoñeceron, e ela pois, tivo que vivir deste xeito, como digamos, casi como cara nun espazo como de autonomía forzada, non? E entón, pois, gustounos ese nome, gustounos o nome de Clara Corbelle, gustounos o que representan este imaxinario das caseteiras, que para nós é un símbolo, como digo, de autonomía, dun posicionamento crítico, de promiscuidade tamén, un espazo como de encontro, pero ao mesmo tempo se cadra un pouco dende a marxe tamén. E entón, pois, por iso, de aí sae este nome do espazo Clara Corbelle. É o nome tamén da revista, que é unha das actividades, das publicacións, das cousas que producimos. Imos vos contar un chisquiño máis sobre ela nun intre. Comezamos, a xénese da equipa remontase ao brau do 2020, cando quedamos por primeira vez, combinamos por primeira vez un grupo de xente que nos interesaba crear este espazo, mas foi o brau pasado cando empezamos así como cunha campaña de ruxe-ruxe nas redes, preguntando quen é Clara Corbelle, se alguén sabe. Temos aquí algunhas imaxes de como fomos creando un poquinho pois, ese ruxe-ruxe. Ata setembro de 2021, que foi cando lanzamos o noso sitio web, no cal cada 15 días publicamos un artigo digital. Se ides á página web claracorbelle.gal, veredes que aí cada 15 días publicamos un artigo que analiza algún aspecto da realidade sociolóxica, histórica, cultural, lingüística, galega, ou que chama a reflexión sobre algunha cuestión relacionada pois, con algún tipo de investigación, etc. Veredelo aí. O que nos ambicionamos, de algún xeito, un pouco as liñas do querer facer deste espazo son variadas, mas están teñen uns vectores críticos que nos queremos que fiquen diáfanos: a crítica ao poder, a institución, a escuita, a interrogación dende o arquivo, a interrogación dende o punto de vista tamén da investigación, sobre as diversas facianas e queredes do noso desposuimento cultural, simbólico, material, que creemos que marca a historia do noso país. Estamos tamén interesadas na renovación teórico-práctica do que se podría chamar uns estudos emancipatorios galegos, que nos conviden, que nos axuden a pensar sobre o mundo contemporáneo e sobre os retos que ten a Galiza contemporánea dun xeito emancipatorio, dun xeito crítico. E revelando pois, tamén esas novas dimensións deses patróns de acumulación de capital e os dispositivos de captura ideolóxica, quer do españolismo, quer do neoliberalismo, que pensamos que moldean a Galiza contemporánea e que, sobre os que queremos incidir. Esa é un pouco a idea máis teórica do espazo. Agora penso que penso que Pablo pasa agora a presentarvos un pouquiño máis os detalles de quen somos, quen conformamos este equipo. Pois, en canto a quen somos, eu penso que hai unha relación clara entre o tipo de perfis que representamos e o proxecto que acaba de deliñar Elena, non? En este momento estamos formados por 16 caseteiras que forman un grupo de
de investigadoras de ámbitos moi diversos das ciencias sociais e das humanidades, máis en conxunto, sempre cun foco posto pois nun perfil crítico, máis tamén militante e representativo de disciplinas moi distintas, tanto da historia, da politoloxía, do dereito, da antropoloxía, da historia da arte, dos estudos literarios. A idea, con este espectro amplo de saberes, non é só representar moitas áreas do saber, senón tamén aumentar un diálogo entre a investigación, o mundo universitario, se quere, e outras áreas que ata agora están ou estiveron pouco conexas, por exemplo, o mundo do activismo, mas, sobre todo, a sociedade xeral. É dicir, éramos conscientes de que estaban a producirse coñecementos, moitas veces cun carácter crítico e con capacidade de intervención política forte, que non estaban a sair de certos ámbitos, en concreto dos ámbitos académicos, e que, por tanto, era preciso investirmos en iniciativas que os divulgasen e que permitisen construir alternativas políticas fortes. Formularmos este diálogo, achamos, pode axudar a vivificar un pouco o campo do que é pensável e do que é dicíbel na crítica soberanista do país nun momento como que vivimos. Alén desta pluralidade disciplinar, se queremos, tamén hai unha marcante pluralidade ideolóxica. É un dato que pode parecer accesorio, mas que tamén é relevante, é que tras este conxunto de persoas non había unhas afinidades académicas iniciais, non conformaban ningún grupo de investigación, mas tampouco formaban parte dunha mesma militancia. Eran persoas, en suma, que non se coñecían directamente entre sí, mas que compartían unha finalidade común, é dicir, como dicía, revivir ou vivificar o debate político contemporáneo. Alén deste compromiso con diversas formas de pluralidade intelectual, un valor que defendemos e que achamos fundamental é a rigorosidade. É dicir, comprometernos que tanto as publicacións que facemos como os proxectos que levamos a cabo conten cun rigor científico, cunha metodoloxía solvente, cunhas probas suficientes para chegar a conclusións que poidan servir para crear novos coñecementos. En este sentido, unha ferramenta fundamental coa que contamos é, en paralelo a este consello de redacción, un consello editorial moi sólido que se encarga de velar por este rigor e que está composto, de novo, por especialistas de ámbitos moi diversos, comprometidos en xeral co pensamento crítico, tanto na Galiza como moitos outros territorios, por exemplo, a América Latina. Como dicíamos, unha dos nosos ámbitos de traballo van ser as publicacións e imos centrar as nosas forzas polo de agora en producir unha revista monográfica anual baseada sempre nun tema pues que se discuta e que se decida en colectivo por parte do Consello de Redacción e despois, como dicía antes, un artigo digital quincenal que se publicará na web. A revista xa saíu, xa existe, pódese conseguir seguir esa nosa página web claracorbelle.gal. Hai unha sección ali que pon faite caseteira e aí se clicades reservades o número da revista e enviámolo a casa e custa 10 euros. Eses costes o que fan é simplemente axudarnos a nós a cubrir os gastos da propia producción desta publicación en papel. O tema monográfico do primeiro número é Poder e colonialidades, España na Galiza de hoxe. É unha aposta por propoñer diversas perspectivas dende as cais continuar a reflexionar sobre que diferentes aspectos, que diferentes manifestacións ten a colonialidade entre nós, dentro do ámbito, por exemplo, cultural, no que ten que ver, por exemplo, co relato historiográfico,
sobre a Galiza, no que ten que ver tamén co propio pensamento teórico, que diversas teorías do colonialismo interno, por exemplo, se teñen desenvolvido no noso pensamento político. A este respecto, por exemplo, hai unha conversa na Taboa de Contidos entre Javier de Pablo e Pedro Rei Araújo a respecto do libro de Beiras, o atraso da Galiza e a súa vixencia. Bueno, pensamos que é un texto bastante interesante, como moitos outros neste primeiro número. Outro artigo, simplemente para darvos unha perspectiva de quais son as diferentes vetas que trata este primeiro número, é o artigo que publicamos tamén sobre a experiencia dos asentamentos do Instituto Nacional de Colonización na Terra Chá. Foron aldeas creadas polo franquismo, 4 ou 5, situadas sobre todo nos concellos de Cospeito e de Outeiro de Rei, o que facían era situar, non me sai agora, asentar é a palabra, a poboación rural que proviña doutras zonas, como, por exemplo, zonas onde se anegaran as casas pola construcción de encoros, etc., e as que se lles daba un lote, unha casa, e que, obviamente, tiña a ver tamén moito co propio disciplinamento que o franquismo necesitaba de corpos, de vontades, de subxectividades nas nosas poboacións rurais. O que fixemos, e mencionamos este artigo en particular porque é representativo un pouco do método de traballo que nosotras queremos instaurar, o que fixemos foi entrevistar a colonos que todavía viven nun dos povos que se chama o Mato d'Oso. Entrevistamos tamén ao señor Javier Torres, que era o antigo maioral do Arneiro, outro povo de colonización da Terra Chá. O que tedes aí na imaxe anterior é a cartilla dos colonos, a cartilla que o franquismo creou para onde se deixaba consignado cantas vacas se lle dera, normalmente un, e que dábanselle coa primeira xata, en que casa vivían, ou que lote se lle dera, etc. Obviamente os colonos pagaron esas propiedades, non se lles regalou, pagaron esas propiedades ata ben entrado xa o período autonómico, e obviamente o que nos interesaba con estas entrevistas non era tanto que tamén entender que diversas experiencias de resistencia houbo nestas experiencias, sino tamén como o franquismo creou culturas de consentimento que siguen e que perduran ata o día de hoxe. Entón, o que facemos, moitos dos artigos que publicamos, o que queremos dicir con isto é que están baseados en entrevistas, en traballo de arquivo, en metodoloxías, en suma, que intentan entender a realidade, a nosa realidade histórica, tale como é, dende diversas perspectivas. Aí o que temos é o diario que nos deixou ver o maioral, tamén un diario no que el apuntaba, todos os días, diversos movimentos relacionados co propio funcionamento do povo. Ben, alén destes diversos intereses e objetivos que procuramos, tamén temos unha énfase, eu acho que moi importante, nunha dimensión que poderíamos definir como estética, non? É dicir, un compromiso coa imaxe como valor político. É un aspecto que valoramos especialmente deste proxecto, xa que consideramos que a día de hoxe as ideas non poden ficar desconectadas da súa unidade audiovisual, se queredes, en tanto que os grandes medios de comunicación, en xeral, as voces a través das cales o poder se expresa, empregan este mesmo apartado visual. Por expresalo sucintamente, queremos un proxecto que non só renove o pensamento crítico galego, mas tamén os nosos imaginarios en xeral e os nosos imaginarios visuais en concreto, porque consideramos que poden ter un impacto político decisivo.
Para este desafío, contamos con profesionais no mundo da creación, como Nadina Bertolo, responsável do deseño, ou aquí para Xarda, que se encarga da parte audiovisual en xeral do proxecto, ou o traballo de Aymara Guiglione, que se encarga da web. En xeral, o diálogo entre texto e imaxe está moi presente en varias das facetas da revista, algunhas xa apareceron aquí nas propias diapositivas, tamén noutro tipo de materiais que fomos elaborando. Por exemplo, este pequeno vídeo que poño a continuación que usamos para a precampaña do proxecto. Ben, pois rematamos xa simplemente ensinándovos un poquinho, bueno, de como é a nosa páxina web que vedes aí. Onde pon espazo Clara Corbelle, aí se clicades e onde teredes a opción de facervos caseteiras, que é como nos chamamos as diferentes modalidades de axuda, de colaboración, de cooperación que temos para este proxecto. E aí o que veredes son dúas... non sei se podes pasar cara a última... Dúas opcións. A primeira, se vos suscribides á revista, o que acontece é, como dixe antes, que vos mandamos o número da revista a casa e, para o ano seguinte, cando saia o segundo número, no que xa estamos a traballar, pois mandaremos vos o seguinte. Tamén hai pontos de venda por todo o país, mas realmente intentamos traballar a vía máis da suscripción. Tamén para, de algún xeito, fidelizar unha comunidade leitora ao redor deste proxecto. A seguinte opción que teredes aí tamén é o que chamamos facerte caseteira, que é facerte socia do Espazo Clara Corbelle, que son 60 euros anuais, e aí eses cartos o que nos axudan é a facer medrar o proxecto. Non só a consolidar a revista e a páxina web, que xa o temos creado, de algún xeito, sino a levar adiante moitas máis actividades, moitos máis proxectos, que teñen a ver con proxectos de pesquisa, con proxectos de investigación, e tamén con proxectos de formación. É unha beta que queremos traballar en parcería con movimentos sociais. E nese ámbito estamos, por exemplo, pois neste momento organizando o que vai ser o primeiro congreso ou, bueno, xornadas, non temos aínda moi ben a palabra definida, pero na que poidamos converxer as caseteiras e a xente que se queira unir para, como dicimos, pois, afianzar estes espazos de pensamento, debate crítico e formación política. Con iso vos deixamos, sen antes non deixar de dar as grazas a Semana Galega da Filosofía por deixarnos este espazo, por podervos falar esta tarde e presentar o Espazo Clara Corbelle. Moitísimas grazas.